física saudable no fogar. Hoxe continuamos con esa serie iniciada na sesión anterior de adestramentos saudables, que utilizaríamos esos HIIT ou esos MIIT ou ese traballo en intervalos que falábamos outro día. Esa diferencia HIIT ou MIIT, o sea, de media intensidade ou alta intensidade, dependerá de cada quen e do que é a propia carga en sí, se os exercicios son demasiado intensos, se son máis suaves, con autocargas, con materiais, etc. Bueno, seguimos, como vedes, sin material, simplemente a esteriña. E hoxe vamos a facer un traballo tamén en intervalos, pero un pouco máis longo. Vamos a facer pirámides. Unha pirámide ascendente e outra descendente, dos mismos pares de exercicios que fixemos o outro día, para ver un pouco claramente a diferencia, utilizando mismos exercicios, como podemos orientalos de xeito diferente. Recordade que isto que pretendía era flexibilizar o noso metabolismo, as nosas fontes enerxéticas que fomos capaces de utilizalas en diferentes rangos de enerxía, vale? de solicitud. Entón, pois, traballaremos hoxe outro modelo máis longo, máis extensivo, máis traballo durante máis tempo. Para quentar tamén de maneira intensa, vamos a utilizar un modelo similar ao do outro día. O primeiro, recordade que era sempre conciencia corporal, o sea, focalizar a atención, situarnos onde estamos. Vamos a traballar a motricidade, vamos a traballar o movimento, o corpo, temos que escoitalo. Para iso nos desplegamos, nos colocamos nunha posición erguida, equilibrada, imos vendo equilibrio na pelve, nos xeonllos, transmitimos o peso en ambos pés de unha maneira homoxénea, os ombros á mesma altura, mirada horizontal, alineación, si nos colocamos en lateral dos diferentes segmentos que fomos vendo, orella, ombro, xeonllo, pelve e nocelo tamén. En esta posición de desplegamento, de rotación externa, aquí dos brazos, donde vamos a ampliar a caixa torácica, respirábamos, buscábamos ese ritmo cómodo, collendo aire polo nariz, soltando pola boca, nos desplegamos un pouco arriba, seguimos respirando, estiro a un lado, a outro, medrando, medrando, de novo, dende aquí vamos a un lado, vamos a outro, xuntamos as mans, empurrámonos atrás, proyectando o ventre adiante, isto, unha media lúa hacia adiante, e logo facemos a inversa, redondeando as costas, os raquis, cruzamos as mans, estendo, sigo, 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 regresamos, soltamos un pouquiño a tensión que podíamos ter acumulada, movimentos suaves de balanceo, oxímino, os ombros relaxados, os ombreiros relaxados, pendurando os brazos, movilizamos un pouquiño as cadeiras, con movimentos variados, de círculos, balanceos, movimentos laterais de tronco, con deslizamentos, insistindo cos brazos, como nos vayamos atopando ben ou como nos vayamos regulando nos mesmos nas nosas necesidades. Recordade que deberíamos ir individualizando o traballo, incidindo en aquelas partes ou elementos que sexan máis sensibles ou que precisen dunha maior atención, mobilidade ou estiramento. E recordade que os movimentos que fagamos agora, ao principio, son movimentos dinámicos,
con unha flexibilidade activa que pretende eso, crear tono, crear actividade muscular e se diferencian dos estiramentos que facemos ao final. Eso recordade da sesión aquela que fixemos de flexibilidade. Bueno, seguimos quentando máis dinámico. Vamos a utilizar 4 exercicios que contamos hasta 20, ou seja, que agora xa non vamos por tempo, vamos por repeticións, e vamos a repetir continuamente hasta acumular 3-4 minutos de traballo. O primeiro, paso toque, como fixemos outro día, pero facémolo con brazos. Veña, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. O patinador, 1, 2, cruzo por detrás, 3, 4, brazos xiran e balancean, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Xeonllo, perdón, o cóbado, ou a man. Por eso, se queremos menos intenso, como que iramos, sigo, sigo, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Facemos un doble step touch, 1, 2 e subo, unha especie de cangrexo lateral. Baixo, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, voltamos, lado arriba. Sempre importante contar con un espacio libre de obstáculos, casi me cargo a lámpara. Sigo, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, por detrás, seguimos, eso es, cruzo, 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 sigo, cruzo, cruzo, sigo, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, xeonllo, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, lateral, 1, 2, 1, 2, arriba, 1, 2, 1, 2, sigo, 1, 2, 1, 2, 1, 2, sigo, 1, 2, arriba, 1, 2, 1, 2, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, último y listo. Cogemos aire, codos y mans atrás y soltamos 4 veces, vai unha, vamos por la segunda xa. Terceira, codos, soltamos e relaxamos, última, codos y mans atrás y
E xa estamos listos para comezar. Ben, entón, repito como era a explicación do traballo que ven agora. Vai a ser un traballo en pirámide. Son pares de exercicios, un ascende e outro descende. Un comeza en 10 repeticións e outro comeza en só unha. 10, 1, 9, 2, 8, 3, un vai baixando, outro vai subindo. Entón, un nos vai a costar moito ao principio, o outro moi pouquiño e ao final se invirten os termos. Un é de brazos, outro de pernas. Son os mesmos exercicios do outro día para que vexamos claramente como co mismo elemento, co mismo exercicio, co mismo ingrediente podemos darlle outra dirección en canto ao traballo e outra intensidade. O de hoxe é un traballo máis longo e onde temos que xestionar moito máis o esforzo, porque é un traballo de forza-resistencia que se mantén ao largo do tempo bastante máis que o día anterior. As series son bastante máis longas. Variantes, recordades, sobre xeonllos, con un recorrido maior ou menor, en canto a sentadillas exactamente o mesmo, etc. Primeiro par de exercicios, xa non o facemos regulando co teléfono, con esa aplicación, vamos a facelo simplemente contando. 10 repeticións de flexións de brazos, unha repetición de sentadillas, 9, 2 de sentadillas, e así continuamente. Primeiro par, entón, imos ou ben sobre xeonllos ou ben sobre os pés, imos a facer flexión de brazos e contamos dende xa e 1, 2, 3, recordade que podemos ir aquí, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arriba, colocámonos e unha sentadilla. Vamos abaixo, quedan 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Despacio arriba, dúas sentadiñas. 1, 2. Voltamos. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Despacio, hai que xestionar isto. 3 sentadiñas. 2, 3. Parte do traballo xa é subir e baixar. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 4 sentadiñas. 1, 2, 3, 4, 6. Flexións de brazos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 sentadiñas. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos abaixo. 5 flexións. 1, 2, 3, 4, 5. Este xa se leva mellor. En cambio este xa son 6. 3, 4, 5 e 6. Somentes 4 flexións. 1, 2, 3, 4. 7 sentadiñas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 flexións. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1 e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e listo, primeira serie. Como vedes, comezamos acumulando moito traballo en membro superior e pouco a pouco foi descendendo e ao contrario, pouco traballo en pernas, pero ao final se acaban conxestionando as pernas. Cambiamos de parella. Imos agora a realizar
en vez de os tríceps na silla que fixemos outro día, hoxe facémolos deste xeito. Aquí, imos a facer isto. Unha elevación de glúteo e en apoio de mans inverso. E para as pernas, imos a facer o split, que vamos a contar unha perna máis outra, equivalen a unha repetición. Comezamos entón abaixo. Comezamos esta conta atrás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E 1. E repetimos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. E 1, e 2. E voltamos a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. E nos tocan 3, que son dobles, recordade. 1, 2, seguimos respirando, e 3, de maneira fluida, rítmica, sostible. Vamos con 7 aquí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 4, dobles. Segunda, terceira, cuarta, 6 aquí, 5 arriba. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 5 dobles. Recordade que se non poido dar a zancada adiante, vale o mesmo, hacia atrás, paso atrás. 4 e última, 5, 5 abaixo, 6 arriba. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dobles. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4 abaixo, 7 arriba. 1, 2, 3, 4, 7 arriba dobles. 1, 2, tronco erguido. 3, 4, 5, 6, 7, 8, perdón, nos pasamos 1, vamos arriba, 1, 2 e 3, as 8 veñen agora, dobles. 1, 2, 3, 4, 5, hasta 8, 6, 7, 8, dobles. 2, 9. 1, 2. Este muy fácil ahora, este xa acumula más cansancio. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y última, arriba, unha soa y 10. 10 zancadas ou split, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10 e 10. Moi ben. Segundo bloque, listo. Quédanos o último, que facíamos abaixo en terra inclinada, en posición de plano inclinado, de plancha, sobre as mans, e mans aos ombros, recordade, e outro era o escalador. 10, 1, pois imos aló. Podémoslo facer sobre o xeonllo, recordade que pode ser así máis sinxelo ou aquí. Simplemente 10, 1, 9, 2 e deste xeito ata rematar esta última serie. 1, 2, 3, teño que contar doble, claro, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e só unha, que tamén é doble. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 2. 1 e 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 1, hasta 6, 2, 3, si cansan os sombreiros, podemos ir aquí, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 5 e 6 agora, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, queda una, 9, última, 1 y 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, e listo, que dura esta última, moi boa, moi ben. Rematamos este bloque de traballo principal que foi pirámides inversas, 10, do 10 ao 1 e do 1 ao 10, en parellas. Esto se pode adecuar a calquer tipo de traballo con cargas, sin cargas. Si este traballo de chan ahora foi demasiado duro, o podemos sustituir por outro traballo de pernas, brazos ou tronco, vale? Así en parellas, que se traballa bastante cómodo. Ben, imos á última parte, recordade sempre reforzar a nosa faixa natural, o core. Outro día fixemos unha soa serie de 20 en cada un dos lados, hoxe facemos dúas. Comezamos, recordade, plancha prono, lateral, supino. Vamos a ir pasando niveis de dificultade.
os que xa falamos sempre, sobre os xeonllos máis sinxelo, sobre os pés un poquinho máis complexo, con movimento abrindo, pechando, subindo ou baixando, máis complexo ainda. Comezamos, contamos 20. 1, 2, 3, 4, pode ser con movimento 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 17, 18, 19, 20, lateral, aguantamos a posición, 2, 3, 4, ou un movimento como prefirades, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, cambio de lado, con movimientos, sin movimientos, movimientos variados, flexión, extensión, adiante, atrás, encollimentos, estiramentos, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, cambio, boca arriba, y ya estamos rematando la primera serie, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, podía ser, recordad, unipodal ou un movimento, 16, 17, 18, 19, 20, segunda serie. Continuamos, de novo a plancha, pode ser variando, por exemplo, esta outra. Levo 10, y 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, lateral. Anterior foi sin movimento, esta fago con movimento. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, outro movimento. 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, cambio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, veña, 15, ánimo, 16, 17, 18, 19, 20, só queda un, cara arriba, con movimento, unha sola perna, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, cambio, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, e listo, muy bien, soltamos, movilizamos un poquinho as pernas, deixamos caer unha sola perna adentro, relaxando, encollemos un pouco, estiramos, encollemos o pescozo tamén, incluso, fixadevos, levo as mans a coronilla, a parte posterior do cráneo, estirando vértebra a vértebra, toda a columna, eso é, moi ben. Despaciño, xiro, abrimos ben os xeonllos, os pés tamén, antebrazos apoiados, estiro un poquinho atrás, traballo de estiramento da cara interna do muslo, de aductores, tal como estou, volto cos antebrazos pero diante e levo a pelve hacia diante, mantendo os xeonllos ben abertos. Encollemos,
Abrimos os apoios de mans, vou atrás. Despacio adiante, fago un poquinho de mobilidade de tronco, acompañando a respiración. Movilizo un poquinho a pelve, tamén para descontracturar, para devolverlle a súa mobilidade, de lado a lado, círculos. Sento, cruzo unha perna, mentras estendo a outra, tiro, coloco vertical, o tronco arriba, ben erguido, mentras os brazos tensan hacia min. Cambio. Sigo a respirar de maneira profunda, destensando cada vez que boto aire, tiro e estendo. Despaciño, subo, cuádriceps, xeonllos xuntiños, si pode ser en equilibrio, pois mellor. Tronco ben erguido, cambio. Soltamos, cruzo unha perna diante da outra, baixo despacio, descendo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, despacio arriba, cambio. 6, 7, arriba, abrimos. En X, vou a un lado, arriba, cambio, arriba e soltando. Moi ben. Bueno, sesión intensa. O próximo día seguimos a traballar, pero xa vamos a incorporar materiais. Vamos a ver como podemos resolver a nosa actividade física no fogar de maneira autoxestionada, pero con materiais que podamos atopar no noso entorno, que pode ser, por exemplo, toallas. Ímolo ver, sí? Ánimo, grazas.